aí na hora de decir, bueno, aí hai unha parte, e o que dices saber unha parte, pero nos faltan cousas. Entón eu aproveitei para traer esta bloque de diagrama que me encanta porque é moi bonito, ¿no? Pero que expresa, penso que máis ou menos o que decía Xavier, ¿no? E podemos falar aí de todas as componentes, e aí está a componente, a mosca esta estaba aquí desde a mañá, de todas as componentes biofísicas, etc. E Kiko me decía, e aí faltan as institucións, as reglas, as persoas, etc. Bueno, do que pasou de aquí, da ruptura, todo isto son, se me permitides, cancións que todos conocemos xa, non? Mais ou menos, ¿sí? Entonces, eu dicía, bueno, como vamos a ilvanar co que decía Xavier? Como digo, non preparei nada, mas sin salté os deberes, perdón. Esta ruptura tamén vos conoce, vos sona a todos, pero eu viñamos no coche, despois da visita a esa perspectiva do arriba, e viñamos falando os laboratorios. Kiko formulou aí unha cousa que penso que por onde eu intentaba enfatizar esta mañá que necesitáramos definir nesta rede, e xurdiu na primeira reunión que tivéramos, se temos unha visión común de todo isto. E Kiko, que é persoa de verbo florido e rápido, formulou unha que é esta que me gustaría poñer máis grande para ver se estamos todos de acordo, porque a partir de aquí eu son o mellor demasiado ingenieril en isto e demasiado práctico. Debería de saber como se pon isto. Se estamos de acordo en isto. Esta é a visión da rede. Un novo paradigma de realización dos recursos das persoas con carácter transdisciplinar e territorial para ver se a partir de aquí somos capaces de facer todas as tarefas que ten que deseñar ou desenvolver a rede, ¿no? E Kiko me insistía, e vos vai a contar el ahora, en apoiarse... Tú insistías. No, isto foi usado igual. Como cambia a interpretación da realidade, ¿eh? Vale, e aquí, lle toca aquí a interpretación, porque entendíamos, ou falamos no coche, decir, bueno, que isto o mellor cose todo o que escoitamos esta mañá dos distintos grupos, onde estamos sendo un pouco prexudgando, non sei, pero bueno, se o tipo de lo expón, confrontamos. Vale. Bueno, que veñamos nos a presentar este diagrama, imagino, a Williamson, os economistas que Liceo de los bastante mellor que anos, non? Entonces, somos os atrevidos. Vou escapar deste esquema, momentáneamente. Por eso estades aquí. Podo volver a tua presentación? A tua presentación quedou aquí, verdad? Sí, está aí no escritorio. Vai aberta, non sei. Está... No outro ordenador. Sí, claro. Pero tiña que fixo. Pero espera, cambiamos de... Saca o ordenador, venga. No, pero bueno, vou falando e ti me vas... Só quería quedarme con tres ou catro cosas que ti comentaches e tú me vas corregindo se interpretei ou... Ti plantexaches ao final da presentación unha especie tamén de paradigmas, non? De abordar ou de construir un novo agroecosistema. Entendo que cando ti falas de agroecosistema probablemente cando nos falamos de espazo rural, non? Ou cando se falou de territorio. É dicir, son son diferentes palabras que mentalmente probablemente nos levan a pensar en un ámbito territorial delimitado, caracterizado fundamentalmente por unidades agrarias, forestales, de la territorial, non? E entonces... É que tens que darnos o pincho, porque non está no ordenador. Sí, eu fixo no... Sí? Pero onde? No escritorio? A la derecha. Ah. Arriba de todo. Vale. Pero de repente sí que... Ahora tienes que conectar a... No, tienes que pasar o... Sí, bueno, pero non... Ahí está. Ahí. Entonces, ¿Qué buscabas, tío? ¿Buscaba qué? bueno, es que me despois máis para diante. No, digo que eu fui identificando diferentes niveis para caracterizar diferentes diapositivas para caracterizar diferentes niveis de análise deses agroecosistemas. Empezaches por o que eu chamaría un nivel técnico ou de fluxos de materia e enerxía e como ese novo paradigma a ese nivel pois primaría, digamos,
xogar coa natureza en lugar de modificar a través da enerxía, non? De meter enerxía no sistema, pois igual é tanta enerxía, máis coñecemento. Eu non o dixen, pero efectivamente. Ese é un nivel, digamos, un nivel físico, Sí. non? Técnico. Casi sería o dos agrónomos, donde en teoría nos poñeríamos os agrónomos a traballar. Despois mencionaches outro nivel que Williamson diría mecanismos de gobernanza. Falaches do mercado, o mercado é un instrumento, non é un fin en si mesmo. E despois falaches, por exemplo, da cooperativa Montecabalar. Hai outro mecanismo de organización dos recursos e de como se relacionan as persoas e os recursos productivos e como se tal, non? Sí. Entón, en palabras de Williamson temos mercado, temos jerarquías, temos redes, non? Ese é un segundo nivel de análise. Ou podría ser un segundo nivel de... Tamén falaches de outro nivel máis, digamos, está incluso por encima a nivel de desenvolvemento comunitario, participación, non? Outro nivel de... tamén se utiliza a gobernanza a palabra gobernanza tamén se asocia a este tipo de cousas, non? Tamén con outros valores asociados a este novo paradigma. Entón, e é curioso porque nós cando viñamos baixando o monte pensando coño que falamos, tamén viñamos falando desses niveis, de diferentes niveis e de como a rede podería ser unha oportunidade para falar de todos os niveis simultaneamente, porque eu creo que houve xente traballando a diferentes niveis, uns centrándose nos temas do funcionamento dos mercados, outros centrándose no aspecto de que ten que haber ao lado das leitugas para non ter que botar Roundup e poder botar outra cosa. Entón, íamos falando e dicir, bueno, pois a mellor esta oportunidade de propoñer un marco epistemolóxico, que realmente un marco analítico que sexa transdisciplinar e que sexa capaz de abordar todos os niveles con carácter sistémico e territorial, porque eu creo que non o temos todavía. E por outro lado, eso como digamos, a rede pode proporcionar un novo xeito de analizar as cousas e de entendelas, tanto entra dentro do ámbito metodolóxico e epistemolóxico, e despois, por outro lado, como produto esperable, pois tamén un novo paradigma de organizar os recursos e as persoas e tamén a todos os niveles. O sea, tamén ao nivel da enerxía e da información, ao nivel dos mecanismos de gobernanza no sentido de Williamson, é dicir, pois, o mercado é un instrumento, pero ao mellor temos que repensar a propiedade en Galicia. Que novos arranxos institucionais en termos de propiedade? A propiedade, as relacións de tenencia, as relacións de propiedade é algo que evolúe co tempo, non? E eu creo que un dos axustes que temos, un dos desajustes que hai hoxe en día é que eses sistemas non evoluíron. Non fomos capaces de dar resposta ao minifundo, de adaptar os outros niveis que conforman digamos, a nosa vida, de adaptarlos a nossas estructuras de tenencia ou de adaptar esas estructuras de tenencia ás outras capas de análise. Entón, eu creo que un obxectivo que sería, además que coincide, eu creo que coincide co que tú fuches desgranando, que nos viñamos pensando, pois é ser capaces de, a todos esos niveis, desde o nivel máis físico, o nivel da organización dos recursos, o nivel da democracia, da organización política da sociedade, que novas paradigmas de organización se poden propoñer. Claro, estamos falando, e dando conta de que estou falando moi abstracto, e sei que para aterrar, como diría Rafa, eu polo menos necesito un tempo de remoer, vale? Pero agora volvemos ao esquema este de Williamson, que seguramente que ao mellor fago... non, vale, da igual. Temos un exceso de relación tecnolóxica.
E non o poño, o sea, non me acordei dele como utilizarlo para exemplo, sino utilizarlo e digo, bueno, e nosotros somos capaces de plantexar algo parecido a isto como, tanto como un esquema de análise dun agroecosistema e tamén como unha especie de, bueno, temos que ter en conta estas variables, estes niveles de análise e de coordinados verticalmente para que realmente esos sistemas sean sustentables. É dicir, cando falábamos das cabras, falábamos do pastor, falábamos dos peches, pero hai que falar de que propiedade. En Monte Cabalar me parece un paradigma, porque hai innovación a nivel da materia e da enerxía, houve innovación a nivel da gobernanza, de organización de recursos, houve innovación a nivel dos recursos, dos derechos de propiedade, houve moitos niveles, pero o éxito estuvo en que se fixeron todos simultaneamente e todos en consonancia uns con outros. Integrante, claro. Integrador, transdisciplinar. Entón eu creo que esta rede estaría moi ben se é capaz de proporcionar un enfoque epistemolóxico, primeiro, e segundo, en base a ese enfoque epistemolóxico, unha especie de novos paradigmas ou novos paradigmas para cada un dos niveis, sempre cando que estén relacionados. Non que vaya por un lado o aspecto de productivo, pero ese aspecto productivo está vinculado tamén ao modelo de organización social, está vinculado ao modelo de relación das persoas co seu territorio a través de unhas estructuras de propiedade e a súa vez cos mecanismos de toma de decisións, etc. E se me permites, como decía Kiko, curiosamente o caso de Monte Cabalar está citado en un artigo con JCR, que decía Kiko antes. O sea, o caso de Monte Cabalar, un rapaz que traballa no laboratorio, que fixo o máster do laboratorio de xestión da terra, fixo o seu proxecto fin de carreira aí, un rapaz de Montes, e documentou todo ese proceso. Penso que é unha cosa na que deberíamos entrar. E o documentou desde a óptica nosa, desde os agrónomos, tal igual, que mesmo non o documentamos moi ben. A idea dese proxecto fin de carreira era ver como ese estudio de caso, esa EPI que ti lle chamas, podría ser reproducible. Dixemos, vamos a ver se podemos documentar isto, vale? Pasando todos os filtros e condicións para ser considerado proxecto fin de carreira e non demasiado vilipendiado na escola, pero chegou a ser un proxecto fin de carreira e de feito ese rapaz fixo o máster e antes de rematar o máster xa se lle contratou para facer algo relacionado con eso, non? E incluso de aí se sacou, como ben decía Kiko antes, un artigo publicado na revista de JCR, o sea, que é posible, ¿no? El caso, sin duda, de Monte Cabalar, bueno, incluso metemos, vamos a contar os fracasos tamén, nunha proposta de un proxecto europeo que non nos saiu, pero Monte Cabalar era un dos socios, ¿no? Non sei se José María quere engadir algo a este que dixo Kiko. No, digo aquí José María. Bueno, pregunta se alguén entende o que dixo Kiko. Si máis ou menos se pode, si todo o mundo se ve incluído, conflitos, historia de conflitos, los técnicos máis basados no último tal, Fala máis cerca. non, si falo, si todo o mundo se ve incluído e, sobre todo, o que temos que pensar, e hoxe, sabes, podemos dicir algo, é como se pode combinar, o sea, temos eses paquetes que están máis ou menos claros, e onde podríamos estar, pero que non temos claro é como podemos enlazar esas flechas de diversión. E iso sería o que podemos trabajar hoxe. Orar. Pero tampouco sabemos eso, o mellor hai determinados niveis que son independentes. Eu non sei se, digamos, desde un punto de vista productivo, as solucións productivas, digamos, vamos a chamar técnicas. Cando digo técnico, sabes a que me refiro, non? As primeiras diapositivas que fixeches ti de o coñecemento, como me chamabas? Que hai coñecemento... E fixeches exemplos, eran exemplos productivos. Pois o orto... Cosmovisión. Hai ciencia e sabiduría. Pero despois empezaches a... A cosmovisión tradicional. Cosmovisión tradicional e tal, e aí te centrabas en know-how, non? Que funcionaba, non? Vale. A ver, por que usaban toxos se non sabían que eran algominos? Nin que facían nada con nitróxeno. Sí, pero bueno, digamos, ese por hoxe, hai xa novo coñecemento, había moito novo coñecemento, sin embargo, as leguminosas nos pastos non se utilizan.
casi están vilipendiadas, ¿no? Pero ahora hai máis coñecemento todavía que permitirían utilizar eso dun xeito máis eficaz. Entón, ese é un nivel de traballo. E encima deso, pues estaría bueno, pero despois resulta que temos parcelas pequenas. Bueno, entón que temos que fazer concentración ou non. O mellor, o que hai que innovar é a outro nivel de produción, nunha escala superior, innovar aí, en organizarnos de outro xeito, en concebir a produción de outro xeito. E despois, que despois non damos comercializado. Pero aí, de novo, hai que volver a cambiar o xeito no que nos organizamos e o xeito que concebimos. Son diferentes niveis que algunhas veces están, uns influen nos outros e se relacionan, e outras veces, ao mellor, non teñen por que relacionarse, en vertical. As diferentes escalas de agregación do sistema. Están relacionados en canto uns posibilitan outros ou non. É dicir, non temos Felipe. Sí, hai que chegar arriba para que o de abaixo realmente trascenda. A ver, si vos parece que unha cousa, para ordenarlo, porque a idea era como pola mañá, pero todo seguido. Eu creo que estamos moito máis próximos do que algúns crees. Eu creo que estamos todos dicindo o mesmo, solo que dicindo nosas... No guión que poñas aí, como o de Williamson. Si me parece que é unha cousa, falo a intervención que tenía prevista e logo ordenamos todos, porque a idea de Kalin era aproveitar esta sesión para facer unha tormenta de ideas. Eso pode ser unha cousa moi... As nosas intervencións eran no sentido que fixestes vos. Exactamente. Pero non vos parece isto boa visión? Sí, eu a teño escrito dunha forma parecida, pero con outras palabras. A fixo con pola mente. E ele dixo o mesmo, por eso digo que eu creo que estaba falando... Entón, o que eu quería facer era retomar o que decimos nos obxectivos que escribimos para a rede, o que eso significaba, simplemente por seguir unha aproximación metodolóxica, e logo discutir, se vos parece. Porque, por exemplo, ti propoñes un e dous, un era o marco epistemolóxico e dous o político, o que queremos conseguir, o novo paradigma. O marco epistemolóxico, se aquí houbera outra xente, diría, pero eso é o que Víctor Toledo e Miguel Altieri en Berkeley chamaba no ano 90 a antropoloxía. Así o diría González de Molina. Que é eso? Non hai que construir nada novo. Eu creo que é moito máis sano formularlo como formulades vos, porque iso xa é un paradigma que ten 20 anos e que hoxe aquí estamos reformulando, temos dereito a facelo, punto, nada máis. Non temos que asumir nada que alguén xa escribiu e que xa se fixo famoso. Entón, a partir de aí, se queredes, avanzo brevemente, non vou levantar xa. Non, sí. A ver, o que nos escribíamos, unha vez escribiu Dani, concretou el na letra, obxectivos concretos da rede. A aplicabilidade dos conhecementos que cada un dos grupos ten para fomentar a aplicación de principios e conceptos ecolóxicos para o diseño e manexo de ecosistemas actuais. Elaborar propostas de recuperación de manexos sustentables. Estes dous obxectivos eran os que hoxe queríamos justamente, eu creo que isto que decimos aquí é o que estamos xa facendo. Isto que decimos aquí é o que estamos facendo xa. É o que estamos facendo xa. Como falábamos de contribuir algo máis importante, a conversión de ecosistemas convencionais en sustentables, como objetivo. E buscar experimentar formas colectivas e colaborativas para a aplicación e difusión desta actividade. Falamos constantemente da mesma linguaxe. No esquema de Williamson había elementos aos que se refería Sotoboche e Carmona, os temas de costos de transacción, que forman parte do que a ele interesa incluso profesionalmente, no que ele traballa, a cuestión da teoría social, de que traballamos nós aplicado ao pasado, en fin, pues, ao final todos estamos traballando, tanto que momento como entón, agora vos explico como formulaba eu unha cousa, o que eu traía para formular, que é relativamente parecido, non parece, non? Creo. Para darlle lugar a esa tormenta de ideas. Como chamarlle a eso? Cal é o problema que queremos resolver? Para que queremos a red? Que queremos resolver? Me vale como formulaste vos, perfectamente. Eu decía, o problema a resolver, o objetivo máximo, é dicir, a chave das noces, o quiz da cuestión, o que queremos resolver é, o que queremos propoñer e ofrecer é chegar a formular unha proposta de manexo productivo dos espazos rurais en termos orgánicos e sustentáveis practicables. Repito, chegar a formular unha proposta de manexo productivo dos espazos rurais en termos orgánicos e sustentáveis practicables. A partir de que?
no noso caso, pois a partir das experiencias da sabedoría, non da sabedoría, do coñecemento, non? Da tradición no manexo de agroecosistemas, que chama sabedoría, que en boa medida é anterior á Revolución Verde, o que se fai que pervive hoxe. Salimos de aí fora, por eso dice que a foto ao Chimpín, o que fai ese señor, estamos en plena Revolución Verde, utiliza un chimpín que seguramente é un invento moi posiblemente italiano, e unha adaptación italiana con a tecnoloxía das grandes pradeiras, e fai o mesmo que facían os seus avós, pero con chimpín. Por lo tanto, podemos rescatarlo. Ese coñecemento, esa sabedoría está aí. No gráfico que poñes os montón de esterco, eu tiño unha foto do Caurel do ano pasado, con o mesmo montón de esterco. Se encontra en poucos sitios, pero ainda está. Por lo tanto, un objetivo desde o punto de vista sería recuperar o patrimonio, o sea, unha tarefa incluso concreta sería recuperar o patrimonio e o acervo de coñecemento dos manexos sostibles aínda vixentes. Esa é unha tarefa que eu creo que podemos facer aquí. Que eu creo que non está en parte feita, en parte non feita, pero eso eu creo que hai que documentarlo e recuperarlo. Decía, facer eso a partir das experiencias, da sabedoría do pasado, pero tamén antes lo decía Xavier, da idea de que ese pasado non é tradicional. Se falamos de agricultura tradicional, non lle vendemos nada a ninguén. A xente non lle pode falar de tradición. A tradición é que cheira mal, que non hai luz, que pasas fame e que te vas para arriba. Iso é a tradición. A tradición é a ausencia de cambio, é a falta de historia. É un pasado ignoto, que non nos gusta. O sea, é o malo. Entón, digamos, a idea de non falar de tradición non é unha manía, é simplemente deriva desto, non? É dicir, temos que concebir que hai un pasado recoñecible donde houve experiencias de agricultura orgánica, un período, unha etapa de agricultura orgánica avanzada, con moita espacio de innovación. E iso é un pouco que hai que coñecida na sociedade rural, e aquí enlazo co que decía o propio Xavier, non? Que se desenvolveu en condicións de manexos orgánicos non estáticos, non practicaban en producción. Antes da Revolución Verde, que producía para o mercado, xa demostrou eso cando explicou o comercio llegando a Inglaterra, ¿no? Y despois o resto, isto está super traballado. Nese contexto de especialización gandeira, a xente estaba traballando para o mercado. E ademais incorporando innovacións científicas, que non estamos falando dun mundo rural estático, tradicional, que non incorporaba a ciencia, todo o contrario. Incorpora a ciencia desde finales do século XIX. Incorpora a innovación, innova. Incorpora nova tecnoloxía e innova. Non incorpora innovación, se innova. E logo, por tanto, isto nos leva a concebir manexos orgánicos do presente coa aplicación de innovacións que permite actuar o horizonte tecnolóxico, que é o que nos explicaste pola mañá, do SIS como horsepower. Ahora, para chegar a poder facer isto, necesitamos esa que tú formulabas como formulaste? Sí, formulabas ahora mesmo a visión e o partido, sí. Por repetir el turno. No. Sí, ese é o objetivo, conseguir un paradigma, esa visión, efectivamente. Pero para eso, formulabades dicindo que quería repetirlo na literalidade. Sí, o novo marco epistemolóxico, ¿no? E logo o produto, o novo paradigma organizado. Efectivamente, porque tenemos que chegar aí, eu creo que eso, digamos, aí, eso que temos que intentar definir, e poñernos de acordo. E eu creo que hai un único risco, simplemente que estemos falando o mismo idioma sin darnos conta. Eso é un risco. Eu lo está ocurrindo xa neste momento. Eu creo que vos entendo perfectamente. A cuestión é se vos entendedes tamén. Sí, exactamente, eu creo que sí. Vale. Sí. Eu entendo que dixemos sobre eso. Eu escribí antes pola noite, e vos fixeste la verdade. Intentamos aforrarnos o... Que ocurre? Que eu creo que para eso hai que partir de algo que se mencionou antes pola mañá tamén, me parece, ou ahora pola tarde xa me acordo, que é identificar os problemas relevantes do mundo rural galegos. Cal é a realidade? De que realidade partimos? Cales son os problemas que hai hoxe en día?
plantexalos, entendelos e decidir as ferramentas para solucionarlos. Creo que fuche ti que non formulou pola mañá, non sei. O despoboamento, a desagrarización, o abandono, os incendios. Para mí, os primeiros son problemas, os incendios son unha consecuencia, non é un problema. Os incendios é un gran problema. Estou en sesións dedicadas exclusivamente a discutir os incendios, ou congresos dedicados aos incendios, e ese non é o problema, esa é a manifestación do problema. Por tanto, atinar no diagnóstico do que queremos amañar é importante. Eu aquí incluiría tamén algo que falaba por mañá, que ten que ver co capital social e co capital simbólico, ¿no? A ausencia de si temos un problema neste país que non teñen en Holanda, ou non teñen en Dinamarca, ou non teñen en Finlandia, e que elas son repúblicas agrarias, ou en Francia, están fundadas na querencia do campesino. O zoco e o xiraventos é un símbolo nacional de Holanda, xunto co tulipán. E aquí, nin os máis modernos dos anos 80 aceptaban, é dicir, fai un sol de carallo, Galicia caníbal, sí, pero bueno, era unha coña, non? Porque a velliña, o cuchiño e tal, eso é o pasado. Entón, estamos nun momento no que todo eso se pode reformular, por eso é importante facer o poder. É dicir, vivimos nun país de desertores do agro e temos baixa estima por lo rural. Pero todo isto, eu creo que nos ten que levar a discusións teórico-conceptuais, e aquí quería chegar, que non poden enchernos. É dicir, eu creo que non podemos discutir sobre o minifundio. E por eso me alegrei pola mañá, porque a cuestión non é discutir sobre o minifundio, sino discutir sobre a viabilidade do minifundio, sobre o que significa o minifundio na práctica en tempos de traballo, en cuestión enerxético, na súa lógica, e eso creo. Non, por eso. Pero isto creo que escribiu antes, digamos, augurando temores, non? E o que decía era, non podemos encerrarnos na discusión, sino utilizarlas como fío conductor, ¿no? Policultivo, minifundismo, agricultura tradicional, atraso y acabo. Y tenemos que buscar un nome para a rede, ¿no? Era algo que alguén decía que había que buscar, non a agroecoloxía, eu xa toquei logo en todo caso. Non é máis importante, pero logo en todo caso falamos de, ¿no? E xa acabo, unha cousa máis que vos quería comentar para avanzar neste camiño dos objetivos que son así un pouco de tarefas. Eu creo que efectivamente temos que intentar reconstruir, reinventar, ver as cousas outra vez de novo, decía Calín, o que sabemos e apreciamos. E iso significa, e por eso me gustou todo o que estudei aquí, a muchos anos me gustou moito, pois, por exemplo, en algún momento teremos que deconstruir o que significa a concentración parcelaria como gran tótem mítico que foi tan forte que se empezou no ano 56 e creo que ainda sigue, ¿no? Entón, como paramos eso dunha vez? O sea, nos anos 90 gastábamos máis en concentración parcelaria que en universidades. Nos anos 90, cando estábamos facendo as 3 universidades, gastábamos máis en concentracións parcelarias que en universidades. E a maioría de todas aquelas foron para as persoas, que serán periurbanas, etc. É un exemplo, non quero discutir desto, eu creo que tenemos que deconstruir desde este punto de vista, non entendo que sí. A donde vou? Aquí se falaba de territorio, donde outros falaban de agroecosistema, me pareceu, non? Tío decías agora. E a mí me gusta o territorio, en que estou empapado do agroecosistema, pero me gusta o territorio, me parece máis simple, máis sinxelo, máis claro, e para manexarnos nós, eu creo que nos vale e define mellor o que queremos facer que utilizar un concepto que tamén é útil, que é o do ecosistema. Eu creo que necesitamos unha concepción global e moi unitaria da terra, do territorio. Eu utilizaxe en algún momento terra como sinónimo de territorio. Terra, para nós, para o laborante, digamos, terra é unha cousa e territorio é outra. Pero me parece que en algún momento utilizabas como, bueno, son distintos, evidentemente, pero a opción é se pode hacerlos o mesmo. Pero, en todo caso, a cuestión non é a terra e o territorio, a cuestión somos nós, que era donde iba. É dicir, as disciplinas e os coñecementos para a indagación non poden estar, así xa vou rematando, non poden estar compartimentados como non está compartimentado o territorio. Non podemos ser, creo, para poder traballar en rede, agrónomos, forestais, horticultores,
non podemos observar a gandería, a produción forestal, o marisqueo e a pesca, porque, justamente, no mundo no que nos queremos inspirar, nos manexos que nos inspiran, que nos poden inspirar, e nese mundo orgánico do pasado, que tamén é presente e que pode ser futuro, todo eso se manexaba a vez. E fomos poñendo nomes distintos. Se estudiaba de forma diferente. Especialmente en Galicia. Aquí importamos tarde o que outros fixeron antes. Quer dizer, aquí no franquismo se foi o paroxismo cando os enxeñeiros de inspiración ilustrada quixeron demostrarlle a xente que non conocía o seu oficio e que a xente non sabía como se manexaban Refiro que Galicia é diversa non só no sentido da biodiversidade, senón na diversidade xeográfica, espacial, etc. Me entendes? A eso me refiro. Sí, pero eso decimos que hai que traballar como sistemas de enfoques integrados, etc. Porque nós en iso somos poderíamos ser unha potencia se abordamos desde ese enfoque. Bueno, aí veo tamén, ao final. Eu creo que a ambición nosa, por eso non temos por que podemos falar de territorio, podemos falar de agroecosistema, non pasa nada. Porque a nosa ambición é exportar un modelo, o sea, construir un modelo, no sentido que formulaba este agora, e exportarlo, diseñar practicable. Ese pode ser o gran objetivo da rede. E podemos, se o facemos ben, e o facemos ben, desenvolvelo. E facelo de forma absolutamente exportable. E nese sentido, a min, por exemplo, me choca que ainda digades que Galicia é moi diversa, porque levo escutando a xeógrafos que teño alrededor, explicando a diversidade a Augusto Rezabelde, por exemplo, para ele é unha obsesión de 20 anos que a xente cree que Galicia é toda verde, toda igual, que Galicia é absolutamente diversa, complexa, é un magma xeolóxico, xa dixo Parga Pondal, temos de todo, igual que é absolutamente plural xeolóxicamente, a nivel planetario, ou é desde moitos outros puntos de vista. E iso nos dá unha riqueza que nos permite ser exportables, efectivamente. Así que o que analicemos aquí o van a entender en outros sitios. Porque cando un sube en Costa Rica a 1000 metros, ve toxo e ve frisomas. E podía ver toxo e raza rubia galega. Exactamente igual. Eso mismo exemplo, vindo fai nada, nos anos de as frisonas a ver que pintan. As frisonas. Bueno, pues, con todo esto, y acabé, lo único que quería era decir que intentar explicar, yo creo que conseguir todo lo contrario, yo creo que sí, que estamos hablando de un idioma, que a pouco que intentamos, ¿qué ocurre? Que mañana tenemos que programar e hoxe poderíamos, a mellor, nesta tormenta de ideas, que ahora que faledes todos, definir os objetivos de unha forma máis, e los anotando aí, incluso. Como... E ti antes xa querías falar? Quería comentar una cosa Dale. sobre los niveles. Los niveles, como lo veo yo, que son niveles como agrónomo, o yo entendí que son más dimensiones, ni sé si vas conmigo en eso, porque son dimensiones en tema qué significa por la gente, qué significa por el sistema monetario, qué significa por la naturaleza y a distintos niveles, porque pues pensar en eso, que a lo mejor hay que nuanzar un poco como, bueno, a lo mejor entendemos igual, ¿no? Pero si las palabras que usaste que se explique mejor como dimensión, que después tienes que investigar a qué nivel esa dimensión, cómo aparece a qué nivel y si tienes distintos niveles sociales o natural o cualquier cosa, cómo se performa, ¿no? Y cómo se integran, porque a veces se rompe una cosa para hacer en otro nivel una cosa, o no aprovechas de los recursos internos, no sé qué, a un nivel, pero pensaba más en dimensiones que en niveles. Y después los niveles son los niveles que, bueno, hay que integrar niveles también. No sé, quería comentarlo y después pensarlo, discutirlo mejor después un momento, pero comentarlo de momento. Y eso complica también qué queremos analizar, porque si queremos mejorar un sistema, que es un sistema que vale en general, que es un sistema
interesante desde el punto de vista de la zoológica, por ejemplo, eso no es la realidad tampoco, porque la realidad es que tenemos distintos sistemas funcionando, que alguien piensa en una manera y está manejando, ¿no?, un sistema que funciona en distintos niveles, a distintas dimensiones, pero una funciona distinta que otra, que puede ser alguien, puede ser un grupo de gente, puede ser un red alrededor de una iniciativa, yo qué sé. Pero por ahí pensaba, bueno, son dimensiones de que hablaste, después tienes que ver los niveles que influencian las dimensiones y cómo se entregan a estos diferentes niveles las cosas. No muy abstracto, pero después eso tiene distintas representaciones en la realidad, creo. Quería comentarlo así. No sé si me explico bien, que me implica un poco mi guión. Sí, bueno, yo entiendo que sí. Para de dimensión. Pero eso se complica, hombre, es ya amplificación de lo que hablas. Estoy muy de acuerdo, pero es bastante complejo, digo, para investigarlo así. Eu solo, digamos, a poñer ese esquema non era tanto para utilizar o esquema en sí, sino tratando de decir que o que creo que necesitamos, sobre todo cando falamos de territorio ou de ecosistema, é unha estrutura analítica nova. É dicir, un marco analítico que nos permite interpretar ese sistema na súa complexidade e falamos de transdisciplinaridade. Por exemplo, acordeime de porque no seu día a mí me deu para pensar bastante. Bueno, se chaman os niveles de análise, 4 niveles de análise social, non? E incluso ele asocia disciplinas, que digo eu, temos que trascender o tema de disciplina, porque eso é encasillado, non? E a jerga, é moi importante trascender a jerga, porque senón... Entonces eu, digamos aí, claro, somos esclavos das palabras, pero non tanto é difícil tratar de buscar palabras, ao mellor, cando me está asocia, as palabras que eu utilizo para algúns conceptos probablemente non son as mesmas palabras que tú utilizas para os mesmos conceptos. Vale? E eso vai ser difícil e probablemente a rede, se ao final da rede falamos o mesmo idioma ou nos entendemos os diferentes idiomas, xa sería tremendo. Pero eu buscaba analogías co de Xavier, non? De que cando falou de agroecosistemas e empezou a falar, bueno, cousas, el falou, pois, primeiro a un nivel productivo, despois a un nivel de gobernanza, despois a un nivel social, quero dicir, sí que identificaches tamén tres ou catro, non sei se capas de cebola, se dimensións, claro, se pero niveis. entiendes, ¿no? Que yo no veo como nivel, por eso, porque son dimensiones, que no son niveles, porque no puedes hablar de un nivel social, que puede ser uno, puede ser un grupo, puede ser un territorio como Galicia entero, y esos son también niveles, ¿no? No puedes decir, non no nivel xerárquico. y ni puedes decir, porque siempre va influyendo dentro de un sistema, si es un sistema otro, el nivel social, el nivel económico, el nivel ecológico, no son niveles, este va influyendo y tiene efectos a distintos niveles dentro de este mismo sistema, y a lo mejor un sistema a otro influye también, que es muy complicado. Quería decir que eso, pensaba ya, bueno, comentarlo, si estás de acuerdo que a nivel, a lo mejor, que entiendo que a lo mejor hay que cambiar la manera de pensar y pensar desde el punto, bueno, vivimos en un mundo que es la naturaleza, ¿no? Siempre los economistas piensan que no, que es la economía, los agrónomos piensan que es la agronomía, que cómo funciona el mundo. Pero esto no solo son dimensiones, cosas que hay que tratar. Por eso, porque el nivel, bueno, significa uno es más alto que otro. Sí, non utilizaba en ese sentido. Solo non no sentido para xerárquico. comentar. A ver, dinamizamos un pouco máis as palabras, así lixigamos. É que se non parece que temos que responder, pois non é o caso. Fred. Bueno, eu Xa nos coñecemos todos, non hai que presentar. vou dar así unha visión a mellor máis desde a perspectiva cultural, ¿no? Que me parece fundamental neste aspecto, ¿no? E unha reflexión así que un pouco escoitando, si non sei se teño un final feliz a reflexión.
pero un pouco deixar caer algúns elementos, non? Eu creo que hai que partir dos escenarios un pouco que se están dando no mundo, un pouco que decía Tito antes, de que hai un pouco que ver o que está pasando, os distintos escenarios hipotéticos que estamos vivindo, non? Eu creo que as comunidades agrarias están respondendo basicamente de 4 formas distintas aos problemas que se plantexa en este mundo en transformación. Hai comunidades que desaparecen, hai comunidades que se adaptan funcionalmente, hai comunidades que resisten a través das prácticas do pasado, fundamentalmente, e construyen un discurso de resistencia, un traballo moi interesante de Arturo Escobar sobre as comunidades negras no Pacífico colombiano, e hai comunidades que se reinventan, e son capaces de incluso introducir coñecemento experto de outros sistemas, non do sistema tradicional, sino de outros sistemas, e integrarlos na súa propia estrategia de desenvolvemento. Ahora, dentro de todo eso, o sea, dentro desos posibles escenarios, que é o clave? Onde está a clave cales son os elementos relevantes dentro desa... Por que as comunidades reaccionan de forma distinta ante eso? E eu creo que non hai unha explicación estrutural. Aquí o estruturalismo non nos sirve de moito. É dicir, non creo que isto responda a... non se pode explicar a través dunha concepción estrictamente tecnolóxica ou estrictamente incluso sociolóxica, por decirlo de alguma maneira. Eu creo que hai un elemento, e isto ten moito que ver coa cuestión da reflexividade, o paradigma da reflexividade, non? É dicir, nós temos sistemas expertos, temos sistemas de tecnoloxía, temos sistemas de economía, incluso os sistemas industriais, os sistemas incluso académicos, somos nós somos un sistema experto que actúa sobre un sistema tradicional. Nós non somos un sistema tradicional. O sea, teñámoslo claro. Convén non esquecelo. Entón, pero hai algo tamén importante, que esos sistemas expertos están dentro do sistema tradicional hoxe en día. Hoxe en día, en este pobo, desde que vemos desde a montaña, había actores que son do sistema tradicional e actores que non son do sistema tradicional. Hai actores que pertencen a un sistema industrial, hai actores que pertencen a un sistema de ciencia e tecnoloxía, etc. E están aquí, e están actuando no territorio. E forman parte do territorio. Non? Este é un desafío tamén. É un desafío porque eu lle vexo límites, por exemplo, nesa sentido a estrategia da resistencia, é dicir, plantear un discurso nesta perspectiva de eu teño unhas prácticas, teño uns coñecementos tradicionais que contrapoño a eses coñecementos expertos que veñen de fora, pero en realidad eso non ven de fora, está dentro xa. Entón, eu creo que o da reinvención creo que é o que habería que darlle voltas. O da reinvención que vai ligado a un concepto que tamén é un concepto de hibridación. O concepto de hibridación, que me parece moi importante, non? Entón, eu creo que hai estas tres cosas: reinvención, hibridación e reflexividade, ou mellor dito, autorreflexividade. É dicir, a capacidade de construir comunidades autorreflexivas, comunidades que son capaces de pensarse e proyectarse. E hai comunidades que poden facelo e outras que non poden facelo. E eu creo que hai que explicarse por que pasa isto. E evidentemente aquí temos niveles de análise distintas. É que va, como defines esa dimensión de análise? Porque eu creo que é interesante na rede identificar cales son as dimensións de análise que nos consideramos claves para caracterizar ese novo paradigma ou esa nova reinvención ou ese agroecosistema. Cales son esas dimensións de análise e, polo tanto, de acción despois, obviamente,
nas que podemos traballar. Entón, tú estás identificando aí unha dimensión. Cales son a delimitación cognitiva desa dimensión? De que estás falando? Claro, aí eu que me será claro. Estás falando de aspectos... No, pero deixa de seguir, porque eu creo que vai nese camiño. Claro, eso... O sea, eu creo, isto é unha, a ver, vou a ser honesto, isto é unha cosa que estou pensando, que, o sea, decir, non, é parte dun traballo que ten que ver con un traballo que se vai publicar agora na revista Iberoamericana de Antropoloxía, pero que un traballo que eu non, o sea, é unha avanzadilla, non teño eu aínda claro por onde hai que tirar, pero sí, o que sí penso é que hai un límite no que é o discurso, os discursos que se teñen construído para enfrentar esta cuestión da crise dos sistemas externos. Estamos vindo eso, efectivamente, e hai respostas como a de Giddens, por exemplo, ou de Ulrich Beck, que van nun sentido. Eu creo que hai que construir outro sentido distinto, ¿no? Pero a dificultade está en buscar precisamente cales son as dimensións desa capacidade, que unha cousa é gobernanza, efectivamente, un elemento moi importante é a gobernanza, é dicir, a capacidade da comunidade de controlar os procesos que se dan no territorio, non? Pero non sei se é suficiente, o sea, non sei se é suficiente no sentido de que creo que o tema da comunidade como comunidade autorreflexiva implica incorporar tamén outras facultades, non só da gobernanza. Implica tamén a capacidade de proxección, que inclúe facultades como a imaginación, sempre, a capacidade da memoria. Hai toda unha serie de elementos que hai que integrar aí, que son moi intangibles, que evidentemente requieren traballo etnográfico. Vai por aí, Tito, pero non tampouco podo... Pero creo que entonces son os elementos, a mí me resultan moi clarificadores para o cóctel que estamos construindo. Eso cuarto dimensión. Sí, non quero entrar no asunto porque é mellor que falen, pero Cuarta dimensión. vamos pedindo palabras e entramos no que vamos dicindo. O queréis dicir algo sobre isto, non sei. Cuarta dimensión. Millán, se alguén quere dicir algo sobre isto mesmo. Avanzar, dame. Logo vou conseguir empeorar o que te explicaste moi ben, non? Ainda que a miña reflexión tamén empeza un pouco por unha cousa que me anda un pouco rebulindo aquí dentro da mañán, non? Eu creo que un obxectivo que sería interesante para a rede a nivel sobre todo da difusión social de interactuar coa sociedade, non? Que debe ser o noso máximo obxectivo, entendo eu, ten que ver con conseguir desterrar da xente, eu diría que a imaxe que a mirande parte das persoas ou a opinión pública en xeral ten sobre que é o mundo rural hoxe é unha imaxe bastante potente que ten moito que ver cos cambios acelerados que o proceso de modernización económica da agricultura xerou, non? Bueno, que vai asociado á desertización, ao suelo rural, bueno, a introducción masiva de inputs externos no mundo rural, pero o que é importante aquí para min é que parece, eu teño esta predicción, de que esa transformación que houve no mundo rural nos últimos 50 anos foi tan potente e chegou tanto a opinión pública que moitas veces temos a sensación de que o mundo rural, esa agricultura orgánica avanzada ou ese mundo rural tradicional do que se fala aquí, para a mirande parte da xente queda como algo moi lonxe, moi atrás da historia, cando realmente é algo de onde, non? Eso sería importante, empezar por aí. É dicir, pensando históricamente, esa agricultura orgánica avanzada ou ese mundo rural tradicional en tempos históricos de hai unhas horas. É dicir,